Bos días, nenos e nenas. Hoxe a profe Ana vai vos contar un dos vosos contos favoritos, que se titula Topito Terremoto, da autora Ana Llenas. Alí abaixo no bosque todo está moi tranquilo. As ardillas toman o café, os raposiños durmen, as toupiñas descansan e os coellos e os ratos aínda están a dormir. Ata que se desperta Topito Terremoto. Xa se acabou a tranquilidade. E é que este Topito Terremoto non para quieto ningún segundo. Corre para arriba, corre para baixo, despertando a todo o mundo. De camiño á escola, Topito distráese unha e outra vez con calquera cousa. Na clase, a cousa non cambia. Cóstalle moito escoitar e atender. Hoxe, a profe pídelles que empecen a pensar nun traballo para fin de curso, pero Topito non se entera. Anda mirando para as moscas. Non para quieto nas sillas, sube, baixa. Corre arriba e abaixo, tocando todo e non sabe onde deixa as cousas. Olvida as cousas, perde as cousas, rompe as cousas. Salta de actividade en actividade sen parar. Non controla a súa enerxía. Parece que leva o turbo posto, sempre a correr. Moitos compañeiros non queren acercarse a él, non entenden por qué. Ola, que contexto estou de verbos, dilles Topito, e salúdaos dándolles no ombro. Queres xogar comigo? Queres xogar comigo? E todos escapan dicíndolle, que pesado. Cólganlle tantas etiquetas que xa non sabe nin quen é. Chámanlle nervioso, raro, inquieto, impulsivo, pesado, malo, impaciente. El síntese raro, preocupado. A profe, preocupada, ve que a pesar de que ela se esforza moito, non logra que Topito vaia ben e entón envíalles unha nota aos pais de Topito, dicíndolle: «Vuestro hijo es un auténtico caso. No sigue bien las clases y deberíamos de encontrar una solución». Os papás, xa cansos, ven que os seus sermóns, riñas e castigos non serven de moito. «Que podemos facer?», di a nai de Topito. «Non o sei», di o pai, cando de repente alguén tira un periódico polo oco da madrigueira. E ali atopan unha páxina que di: La maga del bosque. Terapias creativas para nenos difíciles. E sen pensalo máis, van directos cara ao bosque. «Disculpe, non conocerá vostede a maga do bosque?» «Sí, soy yo, Berta. En que vos podo axudar?» «Verá, noso fillo, Topito, non pode parar quieto. Cremos que é algunha cousa falla nel». Xa entendo. Isto levará un pouco de traballo, pero creo que vos podo axudar. Se vos parece ben, que veña un ratiño cada tarde. E a todos lles pareceu ben. Esa mesma tarde, despois de merendar unha taza de chocolate quente, Berta pregúntalle que tal lle foi o día a Topito. E el responde que ben. Pero de repente, Topito ponse triste. «Que che pasa, Topito?», pregúntalle Berta.
Por que estás triste? É que hoxe a mestra pediunos que fagamos un traballo e eu non sei que facer, porque nunca acabo nada e sempre o estropeo todo. Ademais, ninguén quere xogar comigo. Ao parecer, Topito sí que se entera das cousiñas. Berta leva a unha habitación moi chula, chea de cores, e ofrécelle materiais, e cóntalle que cada semana poden probar a facer cousas diferentes. Topito dille que sí, moi ilusionado. Os primeiros días, Topito tocou todo. Sube e baixa, move, ule, volca, trastea, desordena, empeza moitas cousas, pero non acaba ningunha. É un caos, pero Berta simplemente déixalle facer, probar e explorar. Hai días que xogan. Outros que cociñan. E outros tan só se relaxan. Pero case sempre falan de aquilo que lle preocupa a Topito, de aquilo que lle gusta, de aquilo que soña, de aquilo que teme. Falan moito. Pouco a pouco, Topito empeza a estar cada vez máis tempo quieto na silla. Dase conta de que estes meses foron facendo cada vez máis cousas completas e acabándoas e elaboradas. Topito está progresando. Un día, xogando, Berta dille a Topito: «Ves, Topito, a túa enerxía é como un tren. Solo necesita un carril para non descarriar. E o teu carril é encontrar aquelo que máis che gusta facer. Tes que encontrar o teu carril, tes que encontrar a túa pasión, algo que che guste moito». «A miña pasión?», pregúntase Topito. «Sí, e se queres que che diga unha cousa, Topito, que en realidade a ti non che falla nada. Eres maravilloso, tal e como eres». E dalle un enorme abrazo. Ao chegar a casa, Topito Terremoto pasa a noite enteira concentrado e motivado nun traballo, no traballo de fin de curso. Os seus pais non poden crer o que están vendo. Como Topito, el só está concentrado nunha cousa. Por fin chega o último día de cole e todos presentan os seus traballos. O mapache trouxo un submarino, o búho un álbum con fotos, a xirafa un precioso palacio, a koala un móvil do universo. E o cervo pregúntase: «E ti, Topito, non trouxeches nada?» «Sí, mirade, está aquí fora e podedes probalo todos». Todos saen moi contentos e maravillados. Todos os compañeros se acercan. Topito síntese moi feliz. Agora o mundo é un lugar máis dulce para el. E todos os compañeiros proban o traballo de fin de curso de Topito, unha enorme tarta, cos seus mellores amigos. E colorín colorado, este conto de Topito está rematado. Espero que vos gustara moito, chicos. Biquiños.